Xa lle advertiu o presidente dos parquistas en xaneiro que a festa non se podía celebrar o 19 e o 20 de agosto porque coincidía, ademais de co San Roque, co desfilo de carrozas e co Festival das Revenidas. Aínda así, o presidente dos parquistas, Xosé Luís Villanueva, reafirmase en que a festa terá lugares a fin de semana e que non consentirá que o Concello discrimine a Carril. Alberto Varela insistiu esta mañá na imposibilidade de que se celebre o 19 e 20 de agosto, entre outras cousas, fundamentalmente por unha cuestión de seguridade. Que si ben o ano pasado tuvo problema por coincidir cunha festa daqui de Carril, do San Roquiño de Carril, e houve unha polémica, este ano se quere generar un problema maior coincidindo co fin de semana na que todo o mundo sabe que o combate naval, que as revenidas o ano pasado xa colleron estas datas e que ademais, como lle facíamos ver, primeiro que o 25 aniversario da Ameixa, como decía o patrón maior, ben merece un fin de semana dedicado exclusivamente á festa da Ameixa. E a fin de semana seguinte, a do 26 e 27 de agosto, sería unha boa data para a celebración segundo a corporación. Desde logo, afirma que o que non pode pasar por alto como alcalde son os informes dos servizos municipais sobre a seguridade do evento. Todos son moi importantes, pero especialmente a da Policía Local, dicindo que con esta cantidade de eventos nun mismo fin de semana en diferentes puntos da cidade é imposible garantizar a seguridade das persoas. Pola miña casa, dende logo, o persoal do Concello tamén ten dereito, o persoal do Concello e o persoal das empresas ten dereito a descansar. Tamén teñen dereito a que ese fin de semana non lles obriguemos a estar todo o fin de semana traballando pola cantidade de eventos que se queren celebrar no mismo día. O ser Alameda de Carril, onde se celebra a festa, terreos pertencentes a Portos de Galicia, o alcalde cree de todas formas que o primeiro co que teñen que contar é co permiso de Portos. Unha proba da nosa implicación con Carril pois foi fai uns fin de semanas que houve aquí o Agora Vermú e a aposta que se fai por Carril, a implicación que temos en que isto sexa declarado a Illa de Cortegada, Xoia de Vilagarcía, especialmente de Carril, sexa declarada Patrimonio da Humanidade, tratar de arrancar da Consellería o compromiso de facer ese museo de interpretación da Illa de Cortegada. Varela destacou tamén como razón esencial a necesidade de desestacionalizar o turismo e as visitas a Vilagarcía, e para iso é fundamental que non se concentren nunha fin de semana os eventos máis destacados do Concello. Ante as acusacións do patrón ou dicir que o Concello quere arrinconar Carril, o alcalde nega esta situación. Portos de Galicia, según me transmitió a mí na reunión que tuve co presidente de Portos de Galicia fai un par de semanas, me dixeron que non tenían ningunha constancia de ningunha solicitude para ningunha festa da Ameixa de Carril ningún día. Entón, unha vez que haya unha solicitude formal da festa da Ameixa, pois pedirá os informes ao Concello e son ben sinxelos. Alberto Varela afirmou tamén que non lle importa que o presidente dos parquistas dixese que non contará coa súa presenza na festa, senón que moita xente acuda á mesma, así como garantir a súa seguridade. Por iso, apela ao sentido común e á responsabilidade de todas as partes implicadas.